En Galicia hai moitas Galicias. E cada un sabe defender o seu. Están quen son máis de butelo. Quen o dá todo polos nosos chourizos. Hai quen non quita a cacheira da cabeza. A Galicia de xamón, pero sen pezuño, eh? E os que non dubidan de que o mellor é o lacón. En Galicia hai moitas Galicias. E ti, de que mes sendo?